sempre o apoio é espectacular, ciencia ficción para as outras formacións políticas, poder aspirar a ter a metade. Por iso, para min é moi importante, dá moita máis forza, máis ilusión que teña o 30 de xaneiro de 2010, e non é ninguna frase feita. Me levanto todos os días con esa máis forza, máis ilusión, teño máis formación, máis experiencia de goberno. Pasei por unha delegación da Xunta a nivel provincial, estive 10 anos no Parlamento de Galicia, decidí ser vicepresidente do Parlamento, e agora, pois, o 6 de febreiro de 2012, dirixo o goberno provincial, grazas a esta formación política, grazas a todos os que, en esta selección, depositaron